Iniciamos. Es necesario que as votas, os votos de Ribadumia estean a reventar nas urnas porque Ribadumia, calquer pobo da provincia de Galicia e de España, necesitan ter moitos votos do Partido Popular con un fin exclusivo, que é tamén que ahora mismo estamos vivindo unha situación extremadamente delicada. Eu entendo que a todos lle chega o seu momento. O Partido Popular, hai 2 anos, na Xunta de Galicia, había un goberno. Era un goberno bipartito que os veciños de Galicia decidiron cambiar. Pois, igual que decidiron cambiar a ese bipartito, ahora creo que é momento de cambiar tamén o presidente do goberno de España. Por que digo isto? O digo porque ahora hai 5 millóns de parados en este país. Non hai ninguna confianza sobre o presidente do goberno. Porque aos gobernantes se lle pode tolerar que se equivoquen, pero non se lle pode tolerar que nos engañen. E creo que neste caso, o goberno socialista e o seu presidente nos engañaron de maneira masiva. Dixeron que íbamos a ser o referente en Europa no ámbito económico e hoxendía somos, pois neste caso, unha das peores economías de Europa.